Aí están, son Castro Floxo, esta noite nos acompaña a noite de churrascada. Profe, boa noite. Boa noite. Que tal, como estamos? Boas noites. Dixen o de churrasco porque mañá temos a cea. Irás claro. mañá, no? Sí, Mirás, sí, claro. Non me confirmou tampouco. Non confirmou, bueno, pues depois xa lle dixo que quere. Perdón que estades aí, non volvira. No, que si dixo que ven, Sí, xa sí, lo vai sí, que sí. sí. Vale, É vale. que pon, quita a Galloso e pon a Anxo Guerra. Pero pon Bueno. a min Se tamén, queres, Tamara Sí, a tamén. min tamén. Tamara tamén vai vir. Que veñan os de Bamboleo, dun xutos mañá. Bueno, veña, un pouco de orde na clase que está o profe. A quen temos hoxe, Trixa, de alumnado? Pois, como ves, temos os nosos amigos da parrillada Paraguai, onde ou te rebenta a filla ou te rebenta o pai. Bonito Merche, hola, boa noite. E logo temos a Tamara, nosa compañeira de Bamboleo, que ademais esta noite ven nos sorprender ca súa voz unha vez máis. Vai cantar esta noite. Moi boa alumnado. Canta moi ben, Moi boa Xa che alumnado. digo que da clase o mellorciño, Che, o mellorciño. Sí. Pois hoxe imos entón falar do churrasco. Churrasco é unha palabra que parece que ven alá do Río de la Plata, sur de Brasil, e utilizábase para a carne feita a brasa. E logo pasou ao español, pasou ao galego, pasou ao portugués, pasou ao catalán, vamos, unha palabra moi nosa. Vamos logo coa clase, poderíamos empezar por Tamara, A ver, xa Tamara. que Vale. estamos aquí co seu galego de Ourense, a ver que palabriña ou palabriñas lle van poñer hoxe. A ver. Vostede pese un pouquiño e a ver, mire, cal destas dúas series é o correcto para a Real Academia Galega? Ou ben perixel, comino, ourego, ou ben perexil, comiño, ourego. Sabe que pasa? A ver, dígame. Que acabo de ter unha dúbida, porque na miña aldea decimos prixel, comiño e ourogo. Oh, que ben! Adiós. Entón non sei, Galego de Ourense, Os de pois Ourense. a cal se lle parece máis? pero quedaría coa segunda, co B. Coa segunda, Sí. moi ben, perfectamente. Así. Perixel, Pero logo de comiño, Perixel. En Filgueira tamén dicimos Prixel. Prixel, sí. tamén se di pirixil, tamén, bueno, ten prixel, como digo. Pero ourogo é correcto? Tamén, claro, é que hai moitas variedades e todas son riqueza, aínda que a Academia escolle case sempre unha, cantas máis variedades teñamos, mellor, máis riqueza. Perfecto. En este caso son tres condimentos, tres adobos, aderezos, que se lles pode botar a salsa. Aínda que a min salsa é unha palabra galega, pero a min gustame máis mollo, preve. Preve. Ademais, salsa en Ese me portugués é o perixel. Ah, A salsa, sí, cando vayan ali. Estes tres botáballos un señor ali de Bueu, botáballos, el decía: o mellor chorrasco é o meu, porque o que vos dan a vos por aí nos restaurantes é vos de can de palleiro. E dixenlle eu: pero a ver, home, pensa un pouco. Donde van sacar tanto can de palleiro para tanto restaurante? E ademais con esas costelas gordas que xa se di que o can de palleiro a única doenza que ten é a fame. Este tamén decía que ele era cociñeiro Michelin, pero non era Michelin polas estrelas, era porque era redondo, non miro pa ninguén, No, miro pa no, ninguén. é que se vai a man a veces aí na grella. Era redondo. De feito, trouxolle un sobrinho unha camiseta Michelin de Francia e dixolle: anda, é como acertache a talla. Moi fácil, tío, pedín para unha embarazada de 8 meses e medio. Julito, non vai por ti, Julito. Non vai por el, non. Non vai por ti. Pasemos logo agora a segunda pregunta. Podemos ter aquí a alma mater da parrillada Paraguai, que ven sendo ela, a ver que preguntiña lle poñen. Foi o que se chamou. Eu creo que vai ser faciliña. Mire, onde se come o churrasco? O restaurante, como decimos? Na churrascaría ou na churrasqueira? Ese eu. Home, Na parrillada. No, ten que ser unha das dúas. Pois mire, antes de ver cal é a acertada, ten vostede moita razón con a parrillada, porque mire, segundo o dicionario da Real Academia Española, parrillada no sentido de restaurante só se di en América e no castelán de Galicia. No resto do castelán é parrilla. A parrilla. Que? Faltan Parrilla. letras. Pero claro, comeronas. seguro que foi traída polos nosos emigrantes e por eso se usa. Pero volvamos á pregunta, que escolle vostede logo? A ver, hai que poñelo Churrascaría ou churrasqueira? Merceditas, a tiña que quedamos. Merceditas. É igual, é igual. churrascaría.
Moi ben, churrascaría. Viva! Churrascaría. É o primeiro exame que aprobo. Claro, entón, como diríamos en galego a parrillada? Pois hai varias palabras, ademais de churrascaría, tamén podemos decir grellada, podemos decir grella, asadeiro, hai moitas. Así que parrillada é un castelanismo, pero propio de Galicia e de América. Eso está moi bonito, acho. Mire, é que o churrasco inspirou tamén a grandes poetas novos como Lucía Aldao, que ten un poema que é Poema nacido dunha costela de porco. E di: foi por non decatarme a tempo de que quería que o meu poema soubese a churrasco. Pero o churrasco tamén, os curas tamén lle dan moi ben, porque o don Castor decía: e logo o churrasco é da casa. Pois, se é da casa, ración dobre. E logo os ovos do roscón son da casa. Pois, se son da casa, ración doble. E dixolle a Felisa: Don Castor, mire, a leituga é da casa, poñolle ración doble. E dixo: bótelle a todos os porcos que che fan moi bolacón. Non tomaba o Don Castor, non tomaba café porque decía que lle sacaba o sono. Pero se era licor café, como o café vai rebaixado con aguardente, 2 copas. Claro, claro. Ben, pois ainda nos queda o xerente cociñeiro Moi ben. da parrillada Paraguai. A ver que palabriña A ver, temos Julito, para vai ele. contigo agora. Veña. Xogamos con A ver, Veña, que o te churrasco de É de carne. carne toda a vida. Exactamente. Pero de que? Pero de 2 tipos. Vacúa ou porcina, ou ben de terneira ou porciña. Que lle soa a vostede mellor, que é entendido niso? Sí, non. De feito, eu trouxe 2 tipos de churrasco. Ai, agora. Por favor. Quitaron a pregunta. Eu non sei, eu diría ter as dúas parecen fantásticas. Custalle Eu diría, arrincar. xa que antes falei castelanizadamente, eu diría ahora terneira e porciña. Pois mire, as palabras cultas son vacúa, vacúa e porcina. Pero iso é para xente Parecía, culta. claro, é para xente culta. Xa non hai chanzo arriba, me cocina máis. Porque mire, Tiña que pedir o comodín do público. claro, Levas o petisco. Tiña que Vostede- pasar palabra. vostede fai ese churrasco tan bo, esa comida tan boa, o que pasa é que os galegos moitas veces non valoramos as nosas comidas, o churrasco, o caldo. A ver, un supoñer que os avós do Enzo e do Aldán van levar a unha feira os ovos das súas pitas, entón poñerían un carteliño, ovos da casa, escollen os mellores e poñenlles extra e poñen o prezo. Pero eu non sei se teñen por aí os de produción unha foto que saquei eu hai máis de 20 anos. Toma aí. Miren como se venden as cousas. Isto é fora de Galicia. Ese, que vino eu. Xa non ovos, evos. Pero non son da casa, é de campo. Amigo. E logo os máis pequenos son los gordos. E os máis grandes, los exagerados. Como ten que ser. E como eran aqueles ovos? E este de onde era, Anxo? Onde sacaste? Esto, A saber. a la cara baixo, Sí, esa... Vale, cara vale, vale. Córdoba, Granada, por alá. Espectacular, o cartel. Dígolles de verdad que os gordos eran pequeneiros e os exagerados regularcillos. Regularcillo. Pero vendíos ben. Vendíos ben. E é do si se temos trataba. que nos saber vender. Moi E ben. como estamos falando do churrasco, Sí. eu lembro un programa tan antigo que ainda non había lugar, un programa de Antón Reixa e de Carlos Blanco, no que decían: disen ruso, disen vasco, a tú, ti churrasco. Sí, señor. Miren que imos a ver se teñen tamén o vídeo, porque saen aí, sai un tal Manolo de Trasar. Mira. Mira quen está aí. Miren, quen será Quen ese? é este da dereita? Galicia, non? É Roberto Díaz estudiante, non? Son estudiante. E ademais é campeón do mundo de chave, Que non? tímido. Si, 2 anos seguidos fui. 2 anos seguidos é campeón do mundo. E cantas levas o chinchimoi? Simone, vou levar 8, 8. é un aplauso tamén levas. Ou que te crees ti que vas de un aplauso? Que Manolo. tímido, no, que tímido. sí. Apuntaba, Sí. Bueno, de Trasar de Carballo. Aquí Trasar, teñen o avó do Ortiga. É o avó do O Ortiga. avó do Ortiga, meu tío Manuel. De aí de Trasar de Carballo, onde Trasar de estive. Carballo. A Juan, a Chu, a Juan, 2, 3, 4.
A tutti churrasco. A tutti churrasco. Dicen Vasco. Ya comezan as tiradas. A tutti churrasco. Un chisquiño máis abaixo. A tutti churrasco. Estes son os artistas. A tutti churrasco. Muy bien, ahí estaba Roberto Vilar, Carlos Blanco, o de Trasar de Carballo, o avó de Ortiga. O avó de Ortiga. Sí, señor, oye, qué maravilla. Pues truxéchenos un documento, ¿eh? Sí. Isto é historia da televisión. Debe ser do ano 91 ou por aí. De sitio distinto, no, era, eu creo que antes, ¿no? Antes aínda. Neste plató. Se neste. Neste plató, por tanto, 91. Ah, no, oye, que memoria un test, Anxo. No, Você no. nota que é un gran mestre, 91, efectivamente, acabamos de comunicar os compañeros, 91. Oye, Anxo, sempre un placer, Moitas gracias. Cando aprendemos contigo. E grazas ao alumnado, como sempre, mañá, anóteme. Creo Oye, que... pero para os que Pouco pasado. Pas que adiviñamos a ver a ración de churrasco, non? Fixo. Porque agora que tengo unhas ganas. Pa mí, sí, Eso, pa ti non sei. Tamara, fala Tamén, con ou- eles. Doble, Fala con eles, a ver se como está cura, claras. como cura Castor, doble. Mira unha cousa, van ter que cambiar ahora o letreiro de parrillada Paraguai despois de que aprenderon esta noite, ¿no? Grellada. Non pasa nada. De campo. No, permitimos. Eso é moito papeleo. Moito papeleo. Bueno, veña, non necesitamos papéis. Aquí necesitamos nada máis que entusiasmo. E deso aquí no lugar estamos sobrados. Sobre todo cando ven música como esta de Los Players de Ferrol. Vamos a la forte aplauso.